Ourense volve ser o centro do cinema en Galicia do 27 de setembro ao 6 de outubro, cunha programación diversa en olladas, estilos e con proxectos de profesionais consagrados e novos talentos do cinema. O festival transformará un ano máis a vida cultural e social da cidade, achegando unha programación de calidade coa consagrada sección oficial internacional e o mellor do cinema galego actual na sección oficial Panorama Galicia. Ademais, o evento ofrece outras actividades para toda a familia e impulsa o talento mozo cos certames Fas Curtas e Fas Movies. Entre os días 27 de setembro e 6 de outubro proxectaránse 60 filmes de ficción, documentais e animación en diferentes formatos. Sumarán un total de 101 sesións repartidas en 6 salas. Son números obxectivos propios dun festival que actualmente lidera en Galicia no seu modelo por número de salas e de filmes programados en varios bloques, 3 seccións competitivas que inclúen a única destinada ao cinema galego, Panorama Galicia, exposicións vinculadas ao audiovisual este ano cos fotógrafos Manuel Outomuro, Brais Lorenzo, publicacións propias que se reparten entre os catálogos aos mencionados artistas de fotografía e as monografías dedicadas a Fernando Rey, ao filme Raíces e a rodaxe de Monseñor Quixote aquí na provincia. Varios premios de honra que permiten recoñecer a 8 profesionais que se achegarán a Ourense nestes días. Está organizado pola Fundación Carlos Velo co patrocinio principal da Deputación de Ourense e o apoio da Xunta de Galicia. Resaltar que o festival medra e mellora ano tras ano. Nesta edición fíxose un gran esforzo para ofrecer un programa amplio e moi diverso como acabamos de escoitar de boca de Miguel Anso. Polo que felicito a todo o equipo que traballa no festival dende que empeza a organizarse e o que se vai incrementar nestos próximos días. Gran parte dese equipo son membros da Fundación, entón quero lles dar especiais gracias por levar o nome da Fundación a tan altos niveis. O documental é o formato predominante nesta selección de filmes de 10 proxectos participantes, 7 son documentais. Ademais, dentro de Panorama Galicia atopanse estreas a nivel mundial, como a do documental Adolfo Domínguez El eco de outras voces, sobre o deseñador galego dirixido pola súa filla Adriana Domínguez. O audiovisual galego está, quizáis no seu mellor momento, tanto en termos de recoñecementos, temos todos na memoria o premio de Ocorno, que recibiu na pasada edición do Festival de San Sebastián, que agora se está celebrando, pero moitos premios máis, e tamén en termos de actividade. Agora mesmo temos en Galicia 6 grandes rodaxes que se están levando a cabo, 2 delas nesta provincia de Ourense, a película Tralovento de Ceitun Films, que tive a oportunidade de visitar a semana pasada, e onte a noite con Quinstei Tebas, que tamén está de Fílmica Galaica, tamén está tendo a súa rodaxe no Concello de Bande, o que demostra a fortaleza e o bo momento que vive o noso sector. E sempre digo que os festivais de audiovisual son unha parte imprescindible deste sector, e en Galicia temos a sorte de ter un amplo panorama de festivais con distintas ubicacións xeográficas, con distintas orientacións, distintos formatos, e todos eles necesarios e todos eles complementarios. En total, proxectaránse 60 películas de ficción, documentais en animación repartidas por distintas salas da cidade. A sección oficial internacional proxectará filmes con ata 19 países representados, de directores novos ou de gran traxectoria, que firman películas recoñecidas no circuito de grandes festivais. Non debemos perder, efectivamente, esa ambición de facer grandes cousas e que a Calpurnia se transforme todavía máis, porque xa o é, nun obxecto desexado como sinal de triunfo, como sinal de recoñecemento. Pero o certo é que o camiño se demostra andando, e para iso convén recordar que aquí, detrás desta presentación e detrás de toda esta actividade que hoxe iniciamos, hai un grupo de xente traballando desde hai moito tempo, un grupo de xente que estes días está todavía máis en tensión, e, sin dúbida ninguna, un grupo de xente que colle ese traballo, colle sobre todo esa enorme responsabilidade que supón seguir esa traxectoria xa de 29 anos e tratar de non fallar, pero non solamente tratar de non fallar, tratar de superarse, esa é a clave.
O OUF, por outra banda, segue coa firme intención de mostrar Ourense, a cidade e a provincia, como un escenario de cine, lugar de grandes rodaxes na historia do presente e fogar dunha industria cultural dinamizadora do territorio.